Recuperar confianza e puntos logo de tres xornadas sen gañar. E comezou ben o partido cun gol anulado a Felipe e outro bo remate de Sergio Arias que sacou Fran Matos baixo paus, pero despois o ritmo decaeu e houbo que agardar ata o minuto 69 para que se movera o marcador. E fíxoo cunha acción a balón parado, falta directa de Pablo Rey. A opinión da afección local deixouse notar na celebración deste gol. O autor quixo celebralo no banco con todos os xogadores e co técnico Luis Sito, unha acción que foi asubiada dende a bancada da Malata, moi crítica co xogo do equipo e co adestrador. Para mí es muy duro. Yo hoy, por ejemplo, no pude traer a mis hijos al campo y mi hijo es un enfermo del Racing, pero hoy no pudo venir porque preferí yo que no viniera ni él ni ella, porque no tienen por qué pagar las consecuencias de su padre, ¿no? Pero, sin embargo, sí me siento muy respaldado por el presidente y por Gerardo, que son las dos personas que más me apoyan aquí. Y yo lo único que solo digo es que yo aquí voy a trabajar hasta morir por el bien del Racing, ¿no? A partir do 1-0 o partido aínda se puxo máis a favor do Racing coa expulsión de Fran Matos. Por esta entrada Pablo Rey quedou mancado e tivo que retirarse en Padiola. Nela recibiu os cartóns da expulsión. Curiosa imaxe. Maior infortunio pro Vilalonga no minuto 82 cando o árbitro viu man de Diego interceptando este balón na área. Pablo Rey, que suma xa 10 goles, marcaría así de penalti o 2-0 que xa foi definitivo. O meu equipo dou a cara ante un grandísimo equipo como é o Racing de Ferrol e é certo que eles tuveron máis dominio e por dominio pois foron merecedores da vitoria, pero eu creo que me gustaría que se producira de outra maneira, non como se conseguiron os goles. O Racing de Ferrol recuperou o segundo posto da clasificación con esta vitoria que malia todo non despexou dúbidas sobre o xogo do equipo. O Vilalonga, que xogou moi mermado en Ferrol, mantense décimo.